A foliada da Casa das Crechas é algo excepcional, algo noble, non hai un intercambio económico, nin hai absolutamente nada, é simplemente o corazón de cada un. É liberdade, non? Liberdade de chegar ali, coller o teu instrumento, facer o que queiras con el, se tocas, tocas, se non tocas, non tocas. Unha foliada é unha festa aberta a todo tipo de xente que quera foliar. Bailar, cantar, tocar... Nada forzado, nada, de repente pois chega un guiri que toca acordeón ou calquera instrumento, non? E se acopla ali e toca os temas que sabe, os que non improvisa e os que non, pois non toca. A foliada é outra historia, é un rollo totalmente desinhibido, é un sitio onde entras a tocar, a facer aquele tipo de cousa, de improvisación no seu momento, é moito máis espontáneo que o que é un concerto. E para min, desde logo, moi gratificante tocar así. Non iba ás foliadas, pero un día decidín ir e empezamos a involucrarnos os dous. Nos metemos, digamos, as pandereteiras, nos metemos na música e facemos o que é o grupo, unha foliada real, non? Amores y dolores quitan el sueño, yo como no los tengo, descanso y duermo. Ay, qué dolor, señor militar. And I like the music a lot. It's very different. It's very different than the music in the United States, but I love it. Me gusta la banda de Crechas. La alegría y de mí que la perdí, si la perdí no era mía, con el granador, con el granador. Banda de Crechas, espectacular. La noche maravillosa, la movida es en Banda de Crechas. Aquí está todo. La despedida canto, no me han oído, y ahora con mis amigos. La banda de las Crechas es la puta madre. Señor militar, con el fusil al hombro, paso regular. Flipante, mola mata sensación aí con toda a xente animando co tarro. Realmente cojonudo, disfrutando. Outro mércores máis aquí a tope. Que realmente, sinxelamente espectacular. É espírito da rei de Santa. De madama cuando te regalé la cinta. Onde a Crechas para min é unha brincadeira.